xente dicían 2 días, 3 días, xa nos asustaban, eu xa estaba asustada, coño, onde vamos a ir, non, facer de comer, porque agora todo é eléctrico, todo é con inducións e todo, nada. Había que ter o do butano de toda a vida. Sí, eu xa penso poñelo xa esta semana, se hai. Sí, porque no, porque é horrible. Creo que desto que vai pasar máis veces, Isto foi un aviso. Non hai que poñer algo e estar preparada. Hai que facer o que nos dixeron. Parece que como se repetíramos o confinamento da COVID, máis ou menos igual, porque nos vimos encerrados. E pensei moito na xente maior, que hai moita, a maioría dos veciños do bloque onde vivo é xente maior, non pudo salir á calle, os das sillas de rodas. Moitas horas, desde las 12. Yo entraba con el coche en el garaje, se quedó a media puerta, ya no pudo entrar. Hasta hoy, a la mañana, no sé a qué hora vino aproximadamente. Yo tenía los interruptores bajados y cuando los subí para arriba vi que había luz ya y nada más. Fatal. E máis como diste, referente a ela, non parar na casa. Antes estuvemos todo o día fora. Hasta a noitiña, que eran as 9 da noite, non fomos para a casiña. Porque na casa que faz con ela? Nós somos de Aguiño. En Aguiño chegou ás 9:15 da mañán. Xa non contábamos con ela, pero bueno, mira. O apagón tamén se deixou sentir no tecido económico, especialmente no pequeno comercio, que tivo que pechar as súas portas. A ver, a nivel empresarial, a nivel comercial, en todos os sectores, tanto da hostelería, pois, bueno, foi un impacto bastante grande, porque, bueno, unha tamén a incertidumbre de que non sabíamos se iso se iba a restablecer en 1 hora, en 2, en 3, en 4, ao final, pois, tuvemos que desistir a cerrar os negocios a expensas de saber se viña a volver o que é o tema da luz. En ese sentido, pois, tuvemos moi pouquiña información para saber, digamos, a que atenernos. Está claro que os que tiveron generadores si puderon traballar un pouquiño, pero, bueno, ao final, en ámbito comercial non ten sentido estar cas portas abertas sin ter luz. O que máis si nos sorprende é a falta de comunicación e un pouquiño que tamén nos tempos que estamos ahora que tengamos que pasar por sufrir estes agravos que non temos por que estar sin luz en un ano 2025 e aparte que despois tamén fallan as comunicacións telefónicas, fallan os TPVs, entonces en ese sentido pois é un trastorno que, digamos, sorprendeunos moito. Tan só as grandes empresas que contaban con xeradores mantiveron a súa produción activa, así como os establecementos de diferentes cadeas de supermercados para garantir o suministro de alimentos e outros bens de consumo.